Eu tiro na modalidade longbow, que é o arco máis, digamos, máis primitivo que hai, que é un pau reto cunha corda. Quedei campeón neste nacional, no cal fomos todas as autonomías. No cal fomos en todas as autonomías. Quedei primeiro contra diversos participantes do resto de autonomías de toda España. Es un deporte en el que te enseña pues un montón. Es disciplina, es saber defenderte, es mucho más que un deporte agresivo, para nada. Porque eso, el saber defenderte, el saber tener autoestima para ello y... Afortunada y agradecida sobre todo con el Concello que nos tenga en cuenta, bueno, a mí, a todos los deportistas que hemos sido premiados otro año más, por pertenecer en realidad a una familia y por representar pues nuestro Concello y dar un ejemplo a lo mejor dentro de nuestras posibilidades a, bueno, ya sea a la gente que se puede identificar con nosotros, porque bueno, yo con la edad que tengo, bueno. Ya ves, pero... Sí, obviamente esto es un orgullo, los premios siempre es bueno porque reconoce el trabajo y el esfuerzo que muchas veces nunca sale a la luz y contentos por el... Ya es el tercer año también que me dan el premio y contento, muy contento. Sí, para min encantado, sí, e máis se facíase, debía haber moito máis aínda, moito máis, que está ben porque van repartindo uns con outros, non sabes? Este ano tocou o baloncesto, co algo de fútbol, está ben que é todo así tamén. Na primeira gala premiamos aí a un baloncestista con 92 anos e hoxe mandamos a invitación e hoxe estuvo aquí como todo un campeón. Entonces, iso é bonito, que non só veñan cando se dan premios, sino cando se dan premios aos demais. En Soutomaior, o Concello creceu moito, e da cantidad sempre ven a calidad, e sobre todo hai que agradecerlle a persoas como Lito, como Arcade, como Soutomaior, como as de patinaje, pois co seu traballo dá frutos. Nós só somos meros espectadores intentando poñer a súa disposición as mellores condicións de equipamentos e de material. E se salen para ben, e se salen para mal, pois tampouco pasa nada. Sí, a verdade é que é moi bo ambiente, pois, bueno, todos os deportistas individuais, clubs, directivos, lendas, eu creo que estuvo un acto moi dinámico, entretenido e, por suposto, pois o máis importante, non? Que, bueno, recoñecemos a labor de todas as nenas e nenos e mozas e mozos do noso Concello que levaron o nombre do noso, do Concello polo mundo adiante, polo tanto creo que temos que felicitarnos todos e felicitar sobre todo aos gañadores e moitos que non gañaron que probablemente o mereceran tamén, pero bueno, hai máis anos, hai máis galas e estou seguro que vai haber moito máis premiados en anos vindeiros. Nos facemos, pois bueno, humildemente o que podemos, creemos que o deporte pois é unha actividade moi importante na vida das persoas, desde o punto de vista pois social, desde o punto de vista pois da saúde, desde o punto de vista pois incluso da educación, non? E polo tanto nós apostamos forte polo deporte, polas instalacións deportivas, porque xa digo, creemos que é unha inversión que ten un retorno moi importante desde o punto de vista social e da saúde, non?
e polo tanto ímolo seguir facendo. Estes son uns premios que se dan que non nos eleximos nós, precisamente, que son os propios clubs que propoñen aos deportistas que debemos premiar, e así o facemos dunha forma moi democrática e ademais moi obxectiva, porque son eles, os propios clubs, os que nos dicen pois a quen debemos premiar cada ano, e así o facemos e así o seguiremos facendo, ademais.